Vía Romana, Ternera Gallega e Pescados Bermúdez patrocinan este programa. Bienvenidos a Tanto Gusto, volvemos al Rancho del Güero, ese lugar donde, como siempre digo, he viajar a México sin moverse de Santiago. Estamos con un de sus propietarios, con Suso Seoane, y hoy se llama Dixetes antes de empezar, dicho, cuidado a ver cómo acaba el programa, porque claro, pues unos margaritas. Exactamente, para esta que sepades. Esta bebida típica. Sí, esta piña colada son las bebidas que más se suele tomar allí. Para ser feliz, exactamente, para estar contentilla, así unha noite de marcha ali en México, pois pouquiño ali nas playas de Acapulco, por exemplo. Que rico está esto. Está buenísimo, a verdade que sí. É que como vai baixando sin ningún tipo de problema, me ten pasado de, además como leva moito xeo, a veces queres tirar fuerte después de hecho un dolor de cabeza. ¿Qué leva o margarita? O margarita leva tequila, triple seco, limón y un poquillo de azúcar. Simple, ya no, es un cóctel fácil de hacer, de baseo, un granizado de xero pilé. Tienes que saber hacerlo. Hombre, sí, pero a mí me te han pasado de decirme, no, mira, margarita no, porque lo tomé ahí arriba y no me gustó. Oye, bueno, mira, si non che gusta, próbalo, si non che gusta o meu, non che cobro. E de momento cobrainos todos. De momento cobrainos todos. Eso es delicioso, ¿eh? Aparte... A verdade é que está moi rico, é un cóctel moi rico. Tamén temos o piña colada, piña, ese máis sencillo, apenas leva alcohol, non leva vodka, piña colada. O sea, piña, con coco, leva naranxa. É nada máis. É máis sencillo este. A mí me gustaba margarita. Eu aos clientes sempre lle digo, o que non lle guste moito o alcohol, pois sí, o piña colada, pero se non, se che gusta levar ese puntiño, o margarita está buenísimo, está riquísimo. Este é a sorte de vir ata aquí, porque claro, a ver, vos podes pedirlo a domicilio, calquera dos platos que hai no menú del Rancho del Güero, ranchodelguero.com, e aí tedes o teléfono onde podes facer os pedidos, podes ver toda a carta, pero claro, un margarita non se pode mandar a casa. Sí, se podría mandar. Ai, sí? Nos mandamos de toda a casa, o que o cliente nos pida, nos mandamos. Entón, está unha miña casa, digo, ai, que ganas dun margarita, vou chamar a Suso. Non se vai quedar tan bonito como che queda aquí, así que a súa palliña e todo eso, pero o sabor é o mesmo. Nos mandámoslo nuns vasiños. Pois, me parece unha idea estupenda. Temos de todo para levar a casa, nos dá igual margarita, piña colada. Non che extrañe que un día collo o teléfono e chegas, Suso, que me mandes, a parte da comida, un par de margaritas. Ah, sí, pois nos temos un cliente que vive aquí cerquiña, que él suele pedir margaritas. Perdón, margaritas, mopeds. E nos mandamos un moped nun vasinho. Que rico. Que é o que hai hoxe aquí? Vamos a ver, hoxe temos un plato así moi rico. É moi contundente, non? É moi contundente. Normalmente a xente cando ve este plato dice, pero eso pa unha persona, non? E digo, mira, se o comes ti solo, casi que te invito a plato de huesitos ou tequila. Sí. Sí, porque normalmente isto suele ser para dúas ou tres personas. Estos son os huesitos ou tequila? Son huesitos ou tequila. Son costillas de cerdo, sí, adobadas con achote, chipotle e chile pasilla. Van ao forno, despois flameas un pouquiño con tequila. Eu non me vou a resistir a probar unha destas costillas. Non me vou a poñer a facer todo o plato, porque xa algo me faltaba entre o... entre o margaritas, e poño xa a facer o... Pero sí que teño curiosidade por saber... E por que se chama o tequila? Porque levan tequila. Porque levan tamén tequila, un pouco de tequila no adobo, e máis van flameados con tequila. Ajá, a ver... Pois en cambio... Teño un sabor suave.
Sí, no muy son rico. Muy fuertes, son muy ricos. Seguimos con, rompiendo ese tópico de toda comida mexicana, es una comida fuerte, una comida... No, es una comida con adobo diferente, pero delicioso. Uh-huh. Entonces, esto, o que se faría, sería, o que estoy haciendo eu... Trocealo. Meterías, collerías una tortillinha de estas, botarías en una capa de frijol, meterías a carne. Uh-huh. Después... podríamos botar o guacamole o ensalada no palitos. Normalmente non se lle suelen botar as dúas, podría se lle botar as dúas, pero o contraste entre o sabor dulzón do guacamole co sabor fuerte do no palito, que é un cactus mexicano, ten un sabor así como a xudía, alega, pero máis fuerte incluso que a xudía. A xente non lle suele gustar moito no palito, a ensalada no palito. Vamos a probar no palito, porque isto me dis que é dun cactus. É un cactus. Se te fixas na bandeira de México, a águila ten unha serpe na boca e está pousado encima dun cactus que é o no palito. Ten un sabor máis intenso, ten un sabor entre xudía... Uh-huh. É como cun toque de pepinillo. Pode ser. Te dá así como un punto. Non estaría mal, supoño que a mezcla, pero que diste, ou unha cousa ou outra. Ou a outra, sí, porque senón o contraste vai ser un batiburrillo de sabores. Non vai ser, non é o mesmo sabor. Lembramos, como sempre, que o Rancho del Güero, que está aquí en Compostela, despois falaremos dun pequeno cambio que vai haber aquí neste local, que o Rancho del Güero non é un lugar de comida Tex-Mex. Xa en algunha ocasión lle dixen eu, burritos, fajitas, e me dixen, non, eso é Tex-Mex, é comida típica mexicana, comida de Veracruz, comida de DF, comida de Acapulco, uh-huh. A comida típica de México, a de verdade. E teñen esa sorte, non, de que a comida non está devaluada, a comida non se adaptou ás circunstancias. No, para nada. É típica, é como se fai ali, gracias ao cociñeiro que nos enseñou moitísimos platos. A comida é típica dali, feita ao estilo dali, sin adulterar nada. É unha comida onde prima moito a verdura. Sí, sobre todo o aguacate. O aguacate, pero a cebola, uh-huh. Onde prima moito tamén as legumbres, os frijoles. Que o frijol, sí, ao final, por si a xente non o sabe, o frijol é como unha especie de fava. Esta concretamente sería unha fava pinta. Unha fava pinta, é como unha especie de fava. Exactamente. Que tanto se fala dos frijoles mexicanos, pois non é outra cosa, non están tan lonxe de nós como para nada. De feito, nos os frijoles charro, estes son os frijoles refritos. É o mismo que o charro, solo que machacado, e non pica tanto. O charro, si pica un pouco, é unha especie xa de sopa, e a xente me dice, e iso que é? Pois, mira, traducido ao cristiano, ao castellano, se ti queres, é unha favada. Unha favada sí. Mexicana, co seu chorizo, leva un trociño de chorizo, leva chiles, é o único que o diferencia da favada, que leva algo de picante, pero despois é o mismo que unha favada. Bueno, o Rancho del Güero, ata o de agora, ata este mismo momento, estaba situado detrás do Parlamento, uh-huh. O ladiño da estación de autobuses, pois, da estación de autobuses, que manía, sempre da estación de tren, detrás do Parlamento, o ladiño da estación de tren, debe ser que eu quero que traían a estación de autobuses para aquí, pues pa aquí detrás. Eso te lo difícil, porque creo que o Concello non ten moita idea de eso, pero pues bueno. Debe ser por eso que sempre digo, o lado da estación de tren. Pois, vanse cambiar de local en Nadiña, empezando ano 2013, a partir do día 3, máis ou menos. Sí, temos previsto facer a inauguración o día 3, pola noite. Vámonos a trasladar un pouquiño máis para o centro, pouco máis, porque vámonos para a esquina, concretamente... O final da rúa que baixa do Parlamento, da rúa donde está do Orreo, o Parlamento, da calle do Orreo. O final de todo do Orreo, hai un local que fai esquina, onde ata aí ben pouco había un local de tortillas, pois xa non vai haber local de tortillas, vai haber un mexicano. El Rancho del Güero, así que non tedes excusa, é moi fácil de atopar, seguides todo o Orreo para baixo, pasade o Parlamento, xa chegado ao final, cando... Tens que facer a esquina para coller o paso de peatóns para baixar a estación de trens. Pois nesa esquina vai a estar a partir do 3 de xaneiro el Rancho del Güero, con toda esa comida típica de México. Uh-huh, pero non a Tex-Mex, que eso tamén é moi importante. No. Bueno, aí vamos a intentar involucrar tamén un pouquiño, igual cambiamos un pouquiño a nosa forma de ser, uh-huh. sin sacar os nosos platos, porque os nosos platos vamos a seguir tendo. Vamos a intentar a ver como nos funciona. Claro. Lógicamente hai que probar. Vamos a intentar ter un menú do día
Un poco mezcla de español con mexicano. Tenemos un primer plato español o mexicano y un segundo Claro. plato mexicano. Claro. O postre xa directamente vai ser sempre mexicano, para que proben as nosas ricas tartas caseiras, porque nos aquí todo o que hai que vistes hasta ahora, todo é feito aquí na casa. Porque eso tamén é moi importante, isto non é unha franquicia. Isto é, todo o que se fai, fais aquí. Exactamente, faise todo aquí. As tortitas fainas unha señora, non as fan directamente aquí, pero hai unha señora que é a que se encarga de facer as tortitas. Exactamente, fai. Esta carne non ven nunhas bolsas xa preparadas, non, no, esta no, carne no, cómprase no. as los huesitos, que me gusta moito o nome, pois compras a costela de porco, sí, sí, e sí, sí, se adoba, se prepara. Preparase aquí, están os dous cociñeiros, tanto a miña muller como Juan Alejandro, e son os que se encargan de preparar a comida sempre aquí. O guacamole non sale duns botes, sale nada, de aguacates no, que se prepara, os frijoles tamén, cócense, claro, eso é moi importante. E sí, despois sí, hai un surtido de bebidas e produtos típicos de México. Moi grande, nos aquí para bebidas temos 5 cervezas mexicanas, e temos jarritos, que son os típicos refrescos mexicanos, e agora nos ofreceron un novo zumo que é natural, que é zumo de chamase Boing. Temos varios sabores. Ajá. E ese parece ser que é algo que que está dando agora fuerte en México. Entonces, como nós tamén queremos mellorar a nosa calidad para darlle un mellor servicio á xente, pois tamén nos collemos, témolos como a xente non nos conoce, precisamente veñen moitos mexicanos e dicen: "Ah, pero tamén tenéis Boing." Sí, son os que os piden. Despois a xente gallega, pois os jarritos, e que é es eso? Claro. E que é es eso? Pero vano tomando. Pero os vain... que somos desconfiados, de primeira. Vamos a ver, somos... Hai que deixarse levar. O ser humano, como decían os da Colefate, é espectacular, non... Pero hai que deixarse levar. Si ti vas a un restaurante mexicano, ten a sorte que sea un restaurante mexicano como este, que é un restaurante mexicano puro, pois deixate levar, disfruta da experiencia. No, ti non vas a ir a México a pedirles un cocido, non. Te vas a ir a México a disfrutar da comida que les fan ali. Da comida que fan ali, efectivamente. Pois isto é o mismo. Ti pensa que cando cruza las portas, isto é unha opinión miña, pero pensa que cando cruza las portas estás entrando en México. Pois disfruta do que hai, disfruta do que hai de México. Claro. Xa, para ir a un restaurante galego, pois tens mil sitios, claro. Pero... aquí en Santiago solo vas a ter este para disfrutar de México. Sigo dicindo que a nosa comida é moi rica, e nos normalmente por persona estamos calculando por persona sobre 15 euros de gasto. 15 euros de gasto por persona. Con postre, con margaritas, con de todo. É unha cousa moi importante. Xa casi non estamos no tempo, pero bueno, apurade, que tamén se poden facer cenas de empresa. Apurade, que xa van quedando poucos días para... Sí, se vai casi estando cheo local para estes claro. días, así que... Pero tamén fan cenas de empresa. Cenas de empresa, cenas de amigos, cumpleanos o que queirades. Uh-huh. Pero sí que se fan, e que mellor que facelo, pois disfrutando de algo diferente. E ademais é iso que sempre intentamos, pois ter un detalliño ca xente, nas cenas de empresa, pois algún detalliño, algún regaliño van levar... Nos cumpleanos, a xente que xa fixa aquí cumpleanos sabe que a tarta invitamos nós, os chupitos invitamos nós, o sea que... Tampouco digas tanto de invitamos, que veñan en el... si hai sorte... Que veñan a encargar o cumpleanos, claro. E despois xa falamos do arreglo que se faga. Xusto, que parece que vas aquí casi che regalamos a cena. No, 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 a cena non a regalamos, nos procuramos no. eso, que a xente marche contenta, con un sabor... O máis importante sabor, é a calidade, exacto, sí, sí, eu penso que aí temos que cambiar... en xeral todos ese chip, e non é que nos rebaixen un pouco ou que nos regalen, que eso está moi ben, maravilloso, no, pero, o máis importante que veña aquí o cliente é que marche dicindo que ben comín, uh-huh, que ben cenei, e o que aprendín, non? Uh-huh. O que aprendín, pois que non toda comida mexicana é picante, o divertido que pode ser pois facer isto, coller a tortita, desfacer a carne, coller o guacamole, un poquinho de frijoles. Sí, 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 sí. Aparte que nós temos a costumbre de que a xente cando ven, que non che dice: "Ah, eu non conozco a comida mexicana e tal e cual." Bueno, pois non hai problema, explicamos o que leva cada cousa, parámonos ca xente a falar ca xente do que leva. Oye, ese chile como é? Temos os claro. chiles aí preparados, enseñámoslle como son os chiles,
o que se fai con cada chile, e eso, pois, intentamos que a xente marche contenta, e como digo eu, que sea, como digo eu sempre, que me amenacen con volver. Que sí, e no, que volvan, que cumplan a amenaza. Que volvan. Suso, que dicíamos, se pode facer comida a domicilio, o sea, se pode pedir comida a domicilio de todo o que queirades, de todo, as bebidas. Exactamente. Destes magníficos margaritas, el Rancho del Güero, o ranchodelguero.com. Que a partir do 3 de xaneiro xa non van a estar aquí, senón que van a estar baixando o Parlamento, baixando o Orrio, o final do Parlamento, nesa esquina, donde antes había outro tipo de negocio, bueno, un negocio de tortillas, pois aí vai a estar, aí vamos a estar, el Rancho del Güero, a partir do 3 de xaneiro. E que ainda estades a tempo, pero queda pouco, para reservar pois, o espacio que irades para as vosas cenas, exacto, ou de Nadal, ou de, bueno, de cumpleanos, ou de... o que irades facer. Suso, muy bien. Como siempre, un placer. Igualmente, amigo. A ver a qué... Mira cómo vaya miño, ¿eh? Mira cómo vaya no, miño. Sí, al final vas a terminar... Menos mal, tanto gusto.